Pois escoitábamos a unha cociñeira xa profesional, contenta, feliz, escoitábamos a unha futura promesa a un futura promesa, un cociñeiro futura promesa feliz, escoitábamos unha panadeira feliz, e agora hai que escoitar a un director feliz. Director e, sobre todo, bo amigo. Don Pablo Sobrado, como estamos? Hola, buenos días. Pois estamos moi contentos e moi satisfeitos do traballo destes alumnos, non? A verdade é que por o Paseo das Pontes pois é un orgullo e nos sentimos, estamos emocionados un pouco porque a verdade é que as tres alumnas que foron a Madrid pois deixaron digamos, o nivel é moi alto, non? E de agradecer pois o traballo que elas realizaron, tanto María Bazar como Melisa Touriñán como non a Innova Vigo, pois fixeron un traballo encomiable en Madrid. Por lo tanto, deixaron moi alto o pabellón da FP de Galicia, non? Pensar que Galicia pois acadou 9 medallas, se non recordo mal, é dicir, 3 medallas de ouro nas categorías de desarrollo web, panadería e recepción hotelera, e pois tamén 5 medallas de plata. A verdade que foi, creo que recordar, enfesado, escaparatismo, floristería, servicio de restaurante bar, que é do Paseo das Pontes, sistemas pois robóticos, non? Pois a verdade é pois un pouco de, digamos, de medalla de bronce na tecnoloxía do automóbil. A verdade é que é para sentirse orgulloso da FP galega e ver o que hai, non? Para isto, pois a verdade é que salir fora de Galicia e ver como nos recoñecen o traballo que se está a facer e o que se fixo, pensar que, decir, que nestas Olimpiadas pois quedamos por diante do País Vasco e de Cataluña, non? Que eran os referentes na FP, e sobre todo a hora de podios e todo iso, pois quedar diante deles, pois demostra que en Galicia de tantas veces falamos desa revolución silenciosa, non? Que tanto o noso conselleiro Román, querido Román, pois e máis Rueda, pois fan mención desta revolución silenciosa. A verdade é que agora xa creo que xa se deixa de ser unha revolución silenciosa e xa é unha realidade, non? Evidentemente, esta realidade pois non é por arte de maxia, non? Senón é que polo traballo que se fai desde os centros educativos, e ese traballo que se fai nos centros educativos pois é grazas ao profesorado e tamén, como non, o máis importante, que é o que nos trae aquí e o que nos dá a maneira de poder estar nun centro, pois son os alumnos, non? Entonces, no día de hoxe encontrar alumnos con esta ilusión, con estas ganas, con este esforzo, pois tamén representando uns valores de humildade e de compañerismo, eu, a verdade, hai moito tempo pois que non o vi, non? E no paseo, pois, tu ver nunha tarde pois que estaba ali un equipo de igual de 10, 15 persoas traballando dunha maneira silenciosa, sin estorbar uns os outros, preparando o Spain Skills, pois era para sentirse orgulloso. E despois, evidentemente, falábamos de esforzo, e hai pensar nos no noso centro, pois non existiron vacacións de Semana Santa, nin vacacións de Carnaval, nin sábados, nin nada, porque os rapaces e a profesorado, pois, querían pois entrenar e preparar este Spain Skills con todas as, bueno, as máximas garantías de acadar éxito e, polo tanto, pois eles iban os sábados, iban polas tardes, iban nas vacacións, entón, evidentemente, tanto o centro como o equipo directivo como os profesores e todos, pois, fixemos un bo equipo e, evidentemente, este bo equipo pois dá estes resultados, non? A verdade é impensable que un centro educativo, un centro integrado de das Pontes, pois que acabe de 3 especialidades que fomos, xa era impensable acadar 3 medallas de ouro nos skills de Galicia, pois chegar a Madrid nos Spain Skills, pois conseguir das 3 especialidades, conseguir 2 medallas, pois evidentemente é un éxito, non? Entonces, para iso é de estar orgullosos e emocionados ao mesmo tempo, non? Porque ver os alumnos a maneira que tiñan
pois, de afrontar as probas, porque non deixan de ser un maratón de probas, porque eu digo moitas veces, decir, calquera de nós nos sometemos a estas probas, a este carrusel, Xa cho digo eu. decir, este carrusel de probas de 3 días, eu creo que é inhumano, é decir, inhumano. É dicir, é inhumano, o que pasa que isto foron capaces de salir adiante pois por o equipo que había, é dicir, tamén se congeniaron uns cos outros, falaban todos o mesmo idioma, e só unha mirada era suficiente para que levantarlle ou sacarlle un sorriso, non, a estas alumnas que nun momento determinado pois necesitaban algo de ánimo, non? Pablo, eu falaba antes, porque antes de ti, falei con María, falei con Jacobo, que é outra parte tamén importante, non? Porque estes días recibíades noticias boas por todas partes, porque foi o gañador dese concurso de futuras promesas do Cordón Bleu. Decía que eu, dende o comer e falar, creo que dende o principio levo 16 anos falando dos skills, cando ninguén falaba dos skills, unhas olimpiadas de FP que, como Vinti comentabas ademais, tocan todas as disciplinas de formación profesional. Evidentemente aquí falamos das disciplinas referentes ao mundo gastronómico, non? O mundo da cociña, da sala, etcétera, etcétera, pero é de todas as disciplinas da formación profesional. Eu son dos que creo que ademais me parece interesantísimo este evento, porque ao final tamén, tío, decías, toda esta dedicación que teñen os rapaces a fan fora do que é o seu programa de estudios, que o seu programa de estudios é outra cousa aparte, quer dizer, adican horas do seu descanso ou das súas vacacións a prepararse para eso. Isto convertese tamén o skills nunha motivación máis, non, para os estudos que están levando a cabo. Hombre, evidentemente, esta é unha motivación máis que conleva pois, a acadar uns resultados e, sobre todo, unha formación que a estes alumnos, evidentemente, os conleva a acadar metas superiores, non? Acabamos, e que falábamos, eu falei antes das skills, non? E como ben mencionabas, que viña a hora de falar de Jacobo Riz, e dicir, Jacobo é un alumno tamén con moito traballo, con moita ilusión, que sempre con esforzándose, sempre con unha humildade tremenda, pois se foi ás skills a Galicia, por circunstancias, pois non acadou ese pase para Madrid, pero, bueno, eu intentei falar con ele, estar con ele ao carón dele e dicirlle, mira, hai moitos campeonatos, hai moitas, nos quedan moita vida por diante e vamos intentar que, entre todos, pois, que acades outra meta e tiñamos outros obxectivos, non ten que ser as skills, aquí nos acaba o mundo, non? E, pois, de feito, son alumnos que foron ao memorial do Fragas do Eume, pois Jacobo e María pois acadan o primeiro premio de cociña, non? Tamén acadamos o primeiro premio en coctelería, é dicir, eu recoñezo que o Paseo das Pontes estamos nun ano moi bo referente a recoñecemento dos éxitos e do traballo que se está facendo, e, bueno, eu, verdad, que Jacobo acadar o primeiro posto no premio, no 12º premio de promesas de alta cociña de Cordón Bleu en Madrid, pois foi un orgullo, claro, foi un orgullo en primeiro lugar por ele e pois tamén para o paseo, non? E máis, sobre todo, tamén para a FP de Galicia, non? Significa que esta difusión que lle damos á FP, este apoio á FP, pois acabamos uns resultados que, evidentemente, outras comunidades autónomas estarían orgulloso delo, non? Entonces, pois, bueno, eu, se che conta a verdade, hoxe, cando iba a fundar un paseo, a veces correr pola costa, por Astiagueira, por aí, pois me chegaban felicitacións de directores de centros de outras comunidades autónomas, non? É dicir, onde recoñecían o difícil que é acadar estes resultados xa non nas skills, senón en outros ámbitos, non? Entón, é dicir, algo bo debemos estar a facer, pois tamén é encontrar, no momento en que estamos, encontrar alumnos que teñan esta ilusión, non? Isto, eu me desvivo por eles e cando sempre estou ao seu lado, teñen todo o seu apoio e nós, evidentemente, temos o apoio tamén que hai que recoñecelo da Consellería a nivel de recursos e todo iso, e pois tamén, é dicir,
eu teño claro que hai que felicitar, como xa o fixen, e sobre todo pois, aos profesores do Paseo das Pontes, non os seus titores, e non só os seus titores, ali era un equipo tanto en distintas especialidades, pois o tutor pois, foi con eles a acompañáns a Madrid, e era ali que levaba un pouco a voz cantante, pero a veces pois había 4 ou 5 profesores pois observando como se realizaba unha práctica e despois pois oye, pois puñíamos en común que o que tiñamos que mellorar ou que se tiña que modificar algo, como tiñamos que facer, non? E a verdad foron aí momentos que moi interesantes e sobre todo moi satisfactorios, non? Que despois do traballo que se fixo ver estes resultados e sobre todo ver as alumnas, non? Cando gañaron e todo iso, pois, jo, dixo, porque ademais elas sentían un peso e dicían, é que estou defendendo a FP galega, non? E teño que dalo todo. E o deron todo, a verdade é que tanto María como Ainhoa, como Melisa, e como Jacobo, e como todos os demais alumnos que participan nos eventos por aí e nos concursos, pois sempre o dan todo, porque evidentemente desde o paseo pois transmitimos ese sacrificio, digamos, e esa humildade e ese esforzo que ten que estar presente para acabar esos obxectivos que todos queremos, e sobre todo que todos queremos é que primeiro que os alumnos saian o mellor formados posibles das nosas aulas, dos nosos talleres, e darlle pois, un produto que, digamos, que as empresas e todo iso pois, necesitan, non? E que teñan unha man de obra pois, de alta cualificación e que podan levar a cabo digamos, bueno, digamos, as empresas do sector turístico de Galicia, pois que necesitan este tipo de personal, non? Timos digamos, o turismo en Galicia está de moda, vai estar aínda máis, polo tanto, necesitamos grandes profesionais para que este esforzo que estamos facendo a nivel formativo, a nivel de inversións e todo iso, pois, digamos, retorne ese beneficio non a Galicia, non? Pablo, e agora teñen que preparar o Mundial. Pois sí, e agora teñen que preparar o Mundial e vanse a Lyon al ano en vez de setembro, é dicir, isto significa que as vacacións de verán, aunque eles estarán traballando, pois a ver como nos organizamos para que poidan preparar o campeonato mundial e pois irán ao europeo e a ver como nos vai, non? Evidentemente, estes alumnos estuveron ben preparados, porque de feito que xa comentaba dos esforzos que facíamos, non? Pero estes alumnos, pois, trouxemos a profesionais referentes de toda España, dos máis referentes, a darlles cursos de formación para chegar a Madrid con garantías, non? E, sobre todo, xa que les puñían ese interés, ese esforzo, pois nós tiñamos que lle poñer as ferramentas adecuadas para que eles acabaran esa formación que lles fora máis fácil pois lograr ese podium que acadaron en Madrid. Por lo tanto, pois estamos todos no mesmo barco e temos todos o mesmo fin que é pois eso, acadar unha formación excelente, non? Digamos que se buscamos a excelencia, pois parte da excelencia na educación pois son estas cousiñas que facemos día a día, non? Precisamente, eso é importante, o sea, porque falamos de premios todo eso, pero sobre todo é conformar e confirmar esa excelente calidade que temos na formación profesional e que mostra que van a concursos e gañan, pero sobre todo o importante é saber que van a salir formados de aí nun xeito espectacular. Aquí tedes a un director feliz, un director que ademais que eu coñezo como unha persoa exixente que valora moitísimo a cultura do esforzo e sei que está moi contento ademais tamén sobre todo por eso. Querido Pablo, un placer terte como sempre no Comer e Falar, que xa facía tempo que non falábamos, Sí, pois igual aí fai no por aí. Tesme abandonado completamente. Sí, claro. Pois falaremos máis, querido Pablo. Falaremos máis. Moitas gracias e bo domingo.
Pablo Sobrado, director da Escola de Formación Profesional de Paseo das Pontes da Coruña, que ademais ten grandes galardonados nese skills, e el Jacobo, que falábamos fai un ratiño. Nos repatamos aquí tamén o comer e falar. Voltaremos a vindeira semana con máis cousas, así que grazas un día máis por estar aí ao outro lado do micrófono, ao outro lado do transistor, da antena ou do que queirades. Os saúdo de Xosé Manuel García. Chao.